Tun, tun, tun. Hey! Hola, que tal? Que? Vides a ver os contos? Sí? Eu tamén! O único que son eu que nos conta. Vaya, eu son Brais das Hortas. E hoxe vou contar uns cantos contos, pero preciso un público maravilloso. Ainda que hoxe non esteades aquí comigo. Pero igual, eu quero sentirvos ben, quero sentirvos aí intensas e intensos comigo aquí a tope. Así que vou vos pedir un pequeno favorciño. O primeiro, un forte aplauso. Dixo eu que estaredes aplaudindo, porque senón, a mí me igual que total non vos oio aquí hoxe, porque este é un vídeo. Ai, como vos boto de menos, mi madriña. Bueno, pero sigo co que ia. Un aplauso e máis vou vos pedir outra cousa. Porque pros contos fai falla xente que aplauda, pero tamén que escoite. Porque senón non había conto ningún. Tan importante o que conta como que escoita. Iso é certo. E a última cousa que vos vou pedir, que diredes vos, mi madriña, que pedichón está hoxe, Brais, Bueno, que non chora, non mama. Así que o último que vos pido é moi pouco. Que me axudedes a cantar. Unha canción. E máis. Só unha frase dunha canción. A última frase do retrouso. Que non é nada. E di así. Non ven nin o gato. Fácil, non? Non ven nin o gato. Non ven nin o gato, iso diu calquera. Pero hai que dicilo con ritmo. Hai que dicilo así. Non ven nin o gato. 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 Moi ben, porque eu direi. Ai, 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 ai. Para vir probar o viño ben cantou o veciño. Ai, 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 ai. Pero para dar o sulfato non ven nin o gato. Ai, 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 ai. Para vir probar o viño ben cantou o veciño. Ai, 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 ai. Pero para dar o sulfato non ven nin o gato. Moi ben, pois veña a cantar comigo esta canción que di así. Canto traballiño da facer o viño que eu fago con amor. Cando xa está listo, chamo a todo Cristo. Vir probar, por favor. Que gusta este viño, din os meus veciños, e iso faime feliz. Escoito os consellos que me din os vellos, son aprendiz. Que ben sabe compartir o froito da terra e da suor. Pero ainda máis me sabía se o ano que ven o ir a sulfatar venme a axudar. Ven, por favor. Ai, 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 ai. Para ir probar o viño ben cantou o veciño. Ai, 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 ai. Pero para dar o sulfato non ven nin o gato. Ai, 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 ai. Para vir probar o viño ben cantou o veciño. Ai, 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 ai. Pero para dar o sulfato non ven nin o gato. Un aplauso para vos, que seguro que me axudastes un mundo, home. Bueno, pois xa estamos. Sabedes aplaudir, sabedes escoitar e sabedes cantar comigo, así que podemos empezar. E hoxe vou vos contar a historia dunha nena, Lucía. Lucía tiña 4 anos e un problema. Resulta que non coñecera seu avó. Seu avó morrera antes dela nacer. Pero Lucía sabía que na casa guardaban unha cousa do avó. Unha maleta vella. Unha maleta vella que tiña
a saber o que gardara o avó dentro. Pero a maleta estaba agardada. A ver si sabedes onde. No fallado. E o fallado non lle deixaban ir a Lucía. Dicíanlle, o fallado non vayas que está moi oscuro. Lucía, ni se che curra ir ao fallado. Lucía, como vayas ao fallado quedas unhas semanas en Netflix. E vos que pensades, que Lucía foi ao fallado, si ou non? Home! Esa noite foi o primeiro que fixo. Farta de que nunca lle quixeran contar nada do avó. Farta de ter todo ese misterio arredor do avó. Esa noite tiña un plan. Ia ver a maleta do avó. Meteuse na cama e esperou a que seu pai e súa nai dormiran. É dicir, a que roncaran. E cando escoitou aquilo de... Como roncan papá e mamá? A ver. A ver, máis forte que non vos oio. Non vos oio porque é un vídeo. Ai, mi madriña, como vos boto de menos. Ai. Bueno, xa nos miraremos outra vez das prazas e por aí, non vos preocupar. Pois estaba Lucía metida na cama, escoitando o seu pai e a súa nai a roncar, e dixo, esta é a miña. Baixou as sábanas, saiu da cama, e andou todo o pasillo longo como era ata a porta do fallado, abriu-na, subiu as escaleiras, e cando chegou arriba o fallado, aquilo estaba moi oscuro, Así que baixou polas escaleiras, andou todo o pasillo longo como era, chegou á cociña, abriu un caixón, sacou unha lanterna, cerrou o caixón, andou todo o pasillo outra vez longo como era, abriu a porta do fallado, subiu as escaleiras, e agora sí, prendeu a lanterna, e empezou a buscar o que? A maleta do avó. Pero non a topaba, E onde está a maleta? Onde está a maleta? Onde está a maleta? Ai, que non vos oio, que un vídeo. Non pasa nada. Está aquí. Xa topei, non vos preocupar. Lucía pousou a lanterna nunha mesiña e foi a ver que había na maleta do avó. A saber que cousas gardara ali o avó, a saber que cousas tiña. Lucía abriu a maleta e cando mirou o que ali había... Ai, mi madriño, que ali había! Unha cousa moi rara! Moi rara, moi rara, moi rara! Sabedes o que é? Bueno, non me dixades porque é un vídeo. Mandarmo por WhatsApp, a ver se me chega algún. Non me chega ningún. Por mandarmo telepáticamente, así. Poñer os dedos así. Pensar con moita forza, como se che foran salir as ideas polo cu. Tampouco me chega, Non debe haber cobertura aquí. Pois vou mirar que é, xa vos digo que é, entón, vale? A ver o que había. Queredes velo? Sí. Pois o que había na maleta era unha cousa ben rara. Terán por aí na casa as máis maiores un contrato fijo. Máis raro ainda. Eran papéis de cores. E dixo Lucía, meu avó estaba mal da chencha. Gardaba nunha maleta bella papéis de cores. Pero entón mirou que había unha palabra escrita. Nai. Meu avó estaba mal da chencha. Gardaba papéis de cores nunha maleta bella e puñía nai. Pero era dicir nai. E un aire frío pasou polo fallado. E a lanterna que Lucía deixara apoiada na mesa empezou a rolar e a rolar e a rolar e caeu, pum! E levou un golpiño pequeno. Pero como era dos chinos, cun golpiño pequeno non funcionou máis.
E Lucía quedou ali a escuras. E sentiu uns pasos detrás súa que se lle acercaban. Pum, pum. Quen anda aí? Dixo Lucía. Se non máis que collín un papel que poñía Nai. Pero era dicir Nai e outra vez o aire. E outra vez os pasos. Quen anda aí? Se non máis que collín un papel que poñía Nai. Pero era dicir Nai e outra vez o aire. E outra vez os pasos. Cada vez máis cerca. Nai. Entón Lucía sentiu unha voz que lle viña por aquí detrás da orella que lle dixo: non teñas medo! Que medo! Non me fales así detrás da orella, que iso mete moito medo. A partir dos 15 anos dá algo de gusto, pero antes dá medo. Non teñas medo, dixo a voz, porque eu son o teu avó. Como? Non pode ser. Meu avó morreu. Morrín, Lucía. Pero dende do outro lado miro como está o mundo dos vivos e non te quería deixar soiña. Así que mira, se che parece ben, facemos unha cousa. Ti subes de noite o fallado, colles unha palabra da maleta e eu veño che contar un conto da palabra que escolles. Avó, dixo Lucía, contame o conto dunha nai. E o avó díxolle: isto era unha nai guapa. Guapa, guapísima, preciosa, que era branca e negra e tiña 2 cornos así, porque era unha vaca. Unha vaca cunha barriga así de grande porque estaba gorda non, embarazada. Tiña un fillo dentro, un xato. E a vaca con aquel barrigón grandísimo ia ao prado pola erva que casi caía, ia a fonte por auga que casi caía. E chegou o día de parir, estaba a vaca ali na corte empurrando, pero o xato non daba saído. E non vos dixen que aquela vaca era de 2 mulleres, de Maruja a máis de Carmiña, que moito se querían a unha a outra. E máis, moito lle querían a súa vaca, e non a ian deixar sola nese momento. Alá se puxeron o pé dela, e Maruja dixolle a Carmiña: ai, vai haber que axudarlle a vaca. E Carmiña dixolle a Maruja: veña, vai ti. E Maruja la foi. E vos sabedes como se lle axuda a unha vaca a parir? Por si non o sabedes, digo volo eu. Cunha corda. Hai que atarlle as patas ao xatiño dentro da barriga da nai. E cando a vaca empurra, hai que tirar o xeitiño para non mancar nin a nai nin o xato, pero para axudarlle a que saia. E así foi. A vaca empurraba, Maruja tiraba, pero o xato non saía. Carmiña, venme axudar. E ela foi. A vaca empurraba, Maruja tiraba, Carmiña tiraba. Pero o xato non saía. Ai, Dios mío, vamos ter que chamar as veciñas. Chamaron as veciñas. A vaca empurraba, Maruja tiraba, Carmiña tiraba, as veciñas tiraban. Pero o xato non saía. Ai, Dios mío, pero se non nos queda ninguén máis na aldea que chamar para que veña a axudar, pois haberá que chamar o cura. Pois chamaron o cura. A vaca empurraba, Maruja tiraba, Carmiña tiraba, as veciñas tiraban. O cura por ali andaba falando de lo importante que es tirar todas juntas, como hermanas, en comunidade. Pero tirar non tiraba. E dixeron: pois haberá que chamar o alcalde. Pois chamaron o alcalde. A vaca empurraba, Maruja tiraba, Carmiña tiraba, as veciñas tiraban. O cura por ali andaba e o alcalde chegou a correr, e cando mirou aquela corda tan tesa sacou as tixeiras e dixo: queda inaugurada esta vaca. Pero o xato non saía. Veña, ides ter que axudarme vos, Collemos unha corda, sí? E a de 3, tiramos con forza, vale? Veña, collemos a corda. 1, 2, 3. Mimo.
golpes fortes, Sabedes que pasou? Coa vosa forza, o xato saiu. Pero saiu disparado. O xato acorda a Maruja, a Carmiña, os veciños. Pum. E a vaca, de tanto esforzo, pegoulle un chiflús. Porque parir é unha cousa que cansa moito. Verdad, chiquis? Sí, non? Sabedelo vos tamén como a min. É do chiflús tan grande que lle deu a vaca. Pum. Caeu redonda desmaiada. E dali un rato despertou. Pero ao abrir os ollos, sabedes a que mirou? A seu fillo xato, a Maruja máis a Carmiña, que ali estaban. E o xato achegouselle a vaca para tomarlle o leite. Pero a vaca que non o quería. O xato que ia polo leite e a vaca que non o quería. Pensaba que aquel non era o seu fillo porque non o vira nacer, porque ela desmayárase. E agora que? Dixo Maruja. Ai, Dios mío, dixo Carmiña, que facemos? Porque se o xato non tomaba o leite, que lle pasaba? Que morría. Imos ter que pedir axuda a señora Dulia, que era a señora máis maior da aldea. E alá foron. Contaronlle o caso e a señora Dulia dixo que só había un remedio. Díxolles: a única maneira de que o xato e máis la vaca se volvan a xuntar é facéndolle chorar a vaca, porque só a través das lágrimas reconocemos os nosos. E como lle facemos chorar a vaca? Dixo Maruja. Con isto, dixo Dulia. O Dulia entrou na súa casa e dali sacou algo capaz de facerlle chorar a unha vaca. Vos con que lle faríades chorar a unha vaca? E non me dicir con pau, que os animais hai que querelos, Xa me teñen dito moitas cousas cando conto este conto, a verdad. Hasta me teñen dito con cebola, pero non funciona. Hasta me teñen dito cunha telenovela. Eso non o provei, a verdad. Pero, señora Dulia, o que ali sacou foi isto. Isto é algo máxico. Algo capaz de facer chorar a unha vaca, Unha frauta máxica. Traída da lonxana China. Que na miña época dicir que algo viña da lonxana China molaba o mundo, non como agora. Señora Dulia colleu aire, mirou o xato e a vaca e tocou unha canción triste para que a vaca chorara. Señora Dulia estaba moi maiorciña, xa non tiña peito para soplar tanto. Veña, axudaime, collemos aire e soplamos. Non, soplamos con ganas, así. Todo aire de vez, vale? E cuidado coa pantaña, non a deixades toda chea de líquidos e chorreóns, vale? Collemos aire e soplamos. E con aquela canción triste, a vaca caeulle unha lágrima grande que a través dela mirou o seu fillo xato, recoñeceuno, e nunca máis lle quixo
negar o leite. E ata aquí o conto da nai. E se vos gustou o contiño, podedesme dar un aplausiño. Non sei se vos fixastes, pero xe traio moita cacharrada, verdad? Isto que teño aquí non sei se o coñecedes. Isto é un inventazo. Mima, a ver, mira. Por exemplo, non sei, a ver. Isto de aquí. Loop Station. Sabedes o que é unha Loop Station? Non? Pois é un pedal de efectos que basicamente o que fai é 1, 2, 3. Repetir todo o que eu diga. Repetir todo o que eu diga. Repetir todo o que eu diga. Mais digo, Repetir todo o que eu diga. mais digo, mais repite. Todo o que eu diga. Mais digo, mais repite. Todo o que eu diga. Mais digo, mais repite. Todo o que eu diga. Mais digo, mais repite. Todo o que eu diga. É todo o que lle deja ben no repetir. E non son co micro. Todo o que eu diga. Mais digo, mais repite. Todo o que eu diga. Mais digo, mais Coa repite. guitarra. Todo o que eu diga. Mais digo, mais repite. Todo o que eu diga. Mais digo, mais repite. Todo o que eu diga. Mais digo, mais repite. Todo o que eu diga. Mais digo, mais repite. Todo o que eu diga. Mais digo, mais repite. Todo o que eu diga. É para que vexades Todo o que eu que diga. isto non está improvisado. Digo, si está improvisado, que non o traio grabado na casa. Todo o que eu diga. Mais digo, mais Vou repite. dicir o que eu diga. Mais digo, mais O voso nome. repite. Todo o que eu diga. Mandarme por telepatía o voso nome. Acordádevos, apretades así, por dedos. Pensades forte como se vos foran a salir as ideas polo cu. Que eu as recibo por aquí. Mais digo, mais repite. Veña, forte, forte. Mais digo, mais repite. Estou escoitando, estou escoitando. Todo o que Estou eu escoitando. Sí, estou escoitando o nome. Genebrando. Genebrando. Escoitade, escoitade. Genebrando. Escoiteite, genebrando. Genebrando. Era genebrando, non? Bueno, é igual. Loop Station. Porque con isto imos contar un contiño. Lembrades que a Lucía estaba no fallado, coa maleta e coa voz do avó que lle contaba cousas. Entón Lucía non quería ir pa cama, quería outro conto. E foi a por outra palabra. E esta era moi extraña. Suleiman. Avó? Que é Suleiman? Ai, Lucía. Suleiman non é que é. É quen é. Non che contaron moito de min na casa, verdad? Eu xa sabes que estaba embarcado. E iba moito por África. E nunha destas, o parar, atopeime cun home. Suleiman. Era o home máis bo que te podías atopar. Era ben guapo. Eu xa sabes que na casa estaba a boa esperando por min, pero eu igual aquí non podía ser quen eu era. E no mar era como volver a empezar de novo cada vez. E Suleiman era moi bo. Eu namoreime. Pero logo pensaba, que estou facendo? Ai, Dios mío. Miña muller na casa, meus fillos, que van dicir de min? A miña xente, os meus veciños. Eu tiña medo, eu choraba, eu non sabía que facer, se quedarme ali xa non volver, se vir, que facer. E Suleiman ría, eu dicía, pero como pode rir cos problemas que temos? E Suleiman dicía, mi madriña, cos problemas que tes ti? Dicía, mira África, meu rei. Nós temos moitos máis problemas e nunca deixamos de sorrir. E se non, escoita esta historia. E Suleiman contoume este conto. Faloume de Macunga, que é unha aldea que está no Congo, onde a xente é feliz, porque ten todo o que quere para vivir. Terra que lle dá de comer e unha fonte que lle dá de beber. Pero a fonte non está na aldea, que está no monte, ali hai que ir todos os días a pola auga, cun caldeiro, como este. E alá van a
as nenas e os nenos a fonte por auga, co caldeiro. Pero non van como a nós, é dicir, así. Non, van así. Porque en África sempre andan a fervellar coas cousas, a xogar, a facer ritmos, porque nunca sacan o ritmo da cabeza. E isto pasou un día que ia un neno con un caldeiro na cabeza, a fonte a por auga, e ao chegar ali a fonte atopou unha seca. Pousou o caldeiro e dixo: a fonte está seca, non bota auga, non hai auga na fonte. En realidad dixo na súa lingua, unha lingua subsahariana, dixo: non hai agua ninguna. E foi dicir a súa nai: mamalle, non hai agua ninguna. Elo, onde anda agua? E foronlle dicir o bruxo: non hai agua ninguna. Elo, onde anda agua? Onde anda agua non sei, aquí non hai. Non hai agua? Cajina. Chungo. Non hai agua. Non hai manduca. Hai lareca. Hai lalelu. O que o bruxo quería dicir é que sen auga non habería colleita e viría fame. Así que a aldea enteira foi correndo ali a fonte a ver que pasaba. Atoparon ali o caldeiro, a fonte seca. E xa a xente empezaba a chorar. E o bruxo dixo: non vos preocupar, que isto arreglo eu. Con un ritual para pedirlle auga que veña. Un ritual que era: agua ven, pero con amuletos máxicos. O bruxo colleu o seu turbante máxico. Máxico non sei se será, pero mérito ten meter isto na cabeza, xa vos lo digo eu. O bruxo colleu o seu cetro máxico e empezou o ritual. Agua ven. Non vos oio, veña comigo. Agua ven. Xa está. Xa seguro que viu agua, que isto mirei no eu. Nun vídeo de YouTube, isto sempre funciona. Non hai agua, outra vez que non furlou. Veña, agua ven. Non hai agua. A xente da aldea entendeu que aquilo do ritual non funcionaba. Que o que había que facer era coller o caldeiro e subir o alto do monte onde estaba o manantial de onde saía a auga para a súa fonte. Así que a aldea inteira colleu o caldeiro e foi ver onde anda a agua. Onde anda agua, aquí non hai. Onde anda agua, onde que foi? Aquí non hai. Onde anda agua, aquí non hai, onde que foi? Onde anda agua, aquí non hai, onde que foi? Aquí non hai. E cando chegaron arriba, o que ali había? Un xigante enorme que antes non había, e unha lagoa enorme que antes non había, porque era o xigante que estaba sentado xusto no burato polo que tiña que baixar a auga da fonte de Macunga. Era o xigante que estancaba toda a auga. Era o cudo xigante que deixaba a fonte sen auga. E o bruxo, enfadado, díxolle: Averó, bruxo falando,
Xente en Macunga subir andando, treito grande. Macunga non hai agua, fonte está seca, non bota pinga. Culpa xigante, xigante redondo, pandeiro moi grande. Cacha, cacha, mucha chicha, tapa burato, móvete cucu, vaite un rato. E o xigante que lle dixo: importa pepino agua Macunga. Mollo, mollo, xigante contento, comendo fabada. Jacuzzi instalada. E o bruxo agarrou e díxolle: defeco na tumba, defunto xigante. E colleu e marchou. E marcharon todos. Porque que ian facer? Se elas na máis que eran unha aldea pequena. E as aldeas pequenas nada poden facer contra xigantes tan grandes. Así que baixaron moi tristes toda a xente de Macunga polo monte cantando. Ai, nai agua na fonte. Ai, a fonte secou. Non hai agua na fonte en Macunga. Ai, e agora onde vou? E con aquela canción tan triste, o xigante que estaba arriba, escoitando aquilo, puxose a chorar. Lágrimas xigantes que caían na auga. E a auga empezou a rebordar. A xente cantaba triste, o xigante choraba e a auga rebordaba. E pouco a pouco un fío de auga foi baixando polo monte ata a fonte de Macunga. A xente cantaba triste, o xigante choraba e a fonte tiña auga outra vez. E cando a xente de Macunga mirou a fonte con auga outra vez, puxéronse tan contentos que deixaron de cantar. E diredes vos: se a xente non canta, o xigante non chora, e a fonte sen auga outra vez. Sí, pero non, porque na vida os problemas teñen máis ca unha súa solución. O que ali pasou foi que a xente de Macunga se puxo tan contenta que empezaron a bailar. E o xigante que estaba arriba, escoitando aquilo, empezoulle a dar a cabeza. E tamén a un pé. E tamén outro pé. E tamén o corpo inteiro. E como moveu todo o corpo, moveu tamén o cu. E como moveu o cu, deixou o burato libre. E toda aquela auga que había estancada empezou a baixar e baixar e baixar polo rego ata a fonte de Macunga. E así nunca máis a xente deixou de cantar e bailar alegres, o xigante nunca deixou de mover o cu e a fonte nunca deixou de ter auga. E por iso saben, en Macunga, que se os problemas son tristes,
millor cantar alegres. E se vos gustou o contiño, podedesme dar outro aplausiño. Hop. Ai, moito me gusta a música, Cantades comigo outra canción? É que teño aquí un instrumentazo. Instrumentazo! Instrumentazo. Espera, teño un instrumentazo sin facer. Pero non pasa nada, fago yo agora. Con isto, unhas tesoiras e un pouco celo. E cun bidón. Un bidón normal, xa o vedes. Unhas tesoiras e un pouco celo imos facer un djembé. Sabedes o que é un djembé? Pois hai que ir aprendendo que xa hai hippies con rastas no Congreso, Un djembé é un instrumento africano de percusión que se toca así, putum, putum, pum, pum, putum, pum, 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 pum. Pois con 12 tiras de celo imos facer un djembé. Axudadesme a contar. Tira número 1. Tira número 2. Tira número 3. 4. É moi fácil. 5. Podedes facelo na casa. 6. Moito cuidado coas tesoiras. 7. Seguro que os meus pais están encantados. 8, 9, casi estamos. 10, son 12 como os meses do ano. 11, é a última. E 12. Xa temos djembé. E vos pensades que un bidón con pouco celo sola. Imos probalo? Veña. Mirade que bonito quedou, Non ten ciencia ninguna. Podedes probar na casa. E hoxe, para tocar ese bidón, en vez de baquetas, traio algo un pouco mellor. Os meus plumeiros ceibes. Probamos a ver si sona. Ai, Dios mío, se non sona. Se sona un pouquiño, vos pensar que un caldeiro con un pouco de celo na máis, Darme un forte aplauso aí na casiña, vale? Ou na escola ou onde sexa que esteades. Vos darme un aplausiño. Veña, vai, a de 3. 1, 2, 3. Era dos chinos. Non pasa nada, que teño máis plumóns. Chan, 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 charán. Será por pluma, Imos a dar. Pois imos botarlle unha canción, non? Unha canción que ten un retrouso moi sinxelo que podes cantar comigo. Que di así. Que bonito que cada quen sexa o que queira ser. Que bonito é comer de todo e levarse ben. Hai xente que nace con ritmo, hai xente que ya hai que enseñar, pero todo o mundo no baile pode bailar. Que bonito é que cada quen sexa o que queira ser. Que bonito é comer de todo e levarse ben. Hai xente que come de todo, hai xente que non come nada, hai xente que máis de churrasco ou máis de ensalada. Que bonito é que cada quen sexa o que queira ser. Que bonito é que comer de todo e levarse ben. Hai xente que máis de andar, hai xente que máis de correr.
Hai che xente para todo e así ten que ser. Que bonito é que cada quen sexa o que queira ser. Que bonito é comer de todo e levarse ben. Que bonito, esas palmas bonito, cada quen sexa o que queira ser. Que bonito é comer de todo e levarse ben. Un aplauso para Yembe. Tcharan, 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 tcharan. Pois imos sacar xa a última palabra da maleta. E esta non é unha, son dúas. Entre todas. Avó, entre todas o que? Lucía, entre todas, todo. Porque se a xente non se xunta, nada cambia. A vida dá moitas voltas. Moitas voltas. Algunhas vémolas vir, outras non. E para as que sí e máis para as que non, sempre está ben axudarse. Isto pasou nunha illa tropical, que tiña area tropical, praias tropicais e palmeiras tropicais. Pero tamén furacáns tropicais. Esta illa chamábase Tumbé. Por Tumbé pasou un furacán que o arrasou todo. A xente de Tumbé quedou sen nada. As súas casas desfeitas, a súa xente ferida. E necesitaban axuda. Lonxe dali, un home mirouno pola televisión. El tiña unha avioneta. E tiña veciñas e veciños e dixo: «Ei, esa xente de Tumbé necesita axuda. Xuntamos comida, roupa, medicinas e eu levollas na avioneta, veña». E cada un dicía: «Pero se eu non teño nada, non máis que podo dar isto, eu só podo dar isto», pero organizáronse e acabaron enchendo a avioneta, que hasta viña por ali a xente con tuppers dicindo: «Veña, que isto ainda cabe, ala pa dentro, a avioneta a rebosar». Saiu rumbo a Tumbé. E ao chegar pediu permiso para aterrizar. A avioneta rumbo a Tumbé. Pido permiso para tomar terra. Fondeña, baixa un pouco o morro, toma todo o que queiras. Aí vou. Non, espera, baixa un poquinho máis. Non, un pouco máis para arriba. Máis para a esquerda. Non, outra esquerda. Aí, dalle que libras. E a avioneta chegou a Tumbé. E aquí podía acabar o conto, de non ser por un detalle. Cando a avioneta saiu da súa casa, caeulle unha mochila. E por ali pasou un velliño que atopou e dixo: «Oi, esta mochila, debulle caer a avioneta. Está chea de comida e medicinas para esa xente de Tumbé que tanta faltiña lles fai. A ver, eso é unha mochila, pero esta mochila axudaba a alguén». Entón o vello viñeronlle dúas ideas á cabeza, unha por aquí e outra por alá. Eu non sei se isto vos pasou, pero isto non hai que nos arregle, porque na cabeza non temos rotondas. Como che veña unha por aquí e outra por alá, hai que escoller unha, e a outra non. E as dúas ideas que lle viñeron eran: hai que a desa mochila, e a outra era: levo a eu a Tumbé. E o vello escolleu levar a mochila a Tumbé. Botou no lombo e empezou a andar cantando: como chegarei a Tumbé, un pouco andando, un pouco a pé. Como chegarei a Tumbé, un pouco andando, un pouco a pé. Pero o vello, estaba moi vello, e enseguida xa se cansou. Como chegarei
Ai, mi madriña, ai, asuxa, Dios mío. Pousou ali o caxato, pousou a mochila e apoiouse nun carballo, pero no carballo había un corvo, que mirando o vello e deixándole a mochila preguntoulle que lle pasaba. Na lingua dos corvos. E o vello contestoulle o corvo como puido. O do furacán, o da avioneta, e o da mochila que caera. Pero que el xa non podía máis, ali quedaba esa mochila. E foi vir iso, e o corvo viñeronlle dúas ideas a cabeza, unha por aquí, outra por alá. Aí queda esa mochila, sigo a levando eu. E o corvo tamén tivo que escoller. E escolleu levar a mochila a Tumbé. Así que baixou, colleu un co pico, e alá se foi voando e cantando. Como chegarei a Tumbé, un pouco voando, un pouco a pé. Como chegarei a Tumbé, un pouco voando, un pouco a pé. Pero eu non sei se sabedes que cantar con a mochila colgada do bico e máis voando cansa moito. E aquel corvo xa non puido máis. Como chegarei... E ora foi o corvo que perdeu o control. Meldei. E acabouse plan espichando na area dunha praia que lle quedaron as patas cando se espichou aí. Pum! E a mochila foi rolando ata o mar. E ali no mar estaba unha xouba que mirou o corvo ali espichado coas patas para arriba e preguntoulle que lle pasaba na lingua das xoubas. E o corvo contoulle a xouba aquilo do... E cando a xouba mirou que aquela mochila ia quedar ali porque o corvo xa non podía máis, viñeronlle dúas ideas á cabeza, unha por aquí, outra por alá. Aí queda esa mochila, sigo levando eu. E escolleu seguir levando mochila, e alá foi a xouba coa mochila ao lombo, nadando polo medio do mar, e máis cantando esa canción que xa sabedes, así que veña a axudarme. E cando a xouba xa non puido máis, deixou a mochila, e a quen se topou? A ver, decirme un... mandarme por WhatsApp, telepatía ou... igual que non vos escoito, que isto un vídeo, ai, como vos boto de menos, xentiña. Xa nos volveremos a topar, non vos preocupar. Atopouse con pulpo. E o pulpo preguntoulle a xouba que lle pasaba, e cando mirou que aquela maleta quedaba ali, decidiu seguir levando mochila. E o pulpo seguiu levando mochila hasta que xa non puido máis, e cando se topou cun tiburón, dixo o tiburón, que lle pasa? E o pulpo contoulle todo de... E o tiburón cando mirou que aquela mochila quedaba ali despois de todo que andara, dixo, non dixo nada, porque viñeron dos ideas, unha por aquí, outra por lá, dixo, levo eu. E o tiburón levou a mochila ata Tumbé, cando Tumbé miraron un tiburón chajando con a mochila. Fliparon. E o que máis flipou foi o da avioneta, que lle dixo, pero se esa mochila caeu a min cando saía da casa. Tiburón, como trueche? E o tiburón contoulles a todos que se aquela mochila estaba ali fora por cousa do vello, pero tamén do corvo, e tamén da xouba, e tamén do pulpo, e tamén do tiburón. E aquí podía acabar o conto de non ser por unha cousa, que esa historia escoitou unha por ali unha muller que tiña unha guitarra e quixo facer unha canción para que todo o mundo soubese quen lle axudou a Tumbé, para que a xente lembrase que as cousas grandes e máis pequenas hai que facelas entre todas. Unha canción que decía: quen levou a mochila a Tumbé foi un vello que na levou a Tumbé. Quen levou a mochila a Tumbé foi un vello que na levou a Tumbé. Quen levou a mochila a Tumbé foi un vello, e foi un corvo, e foi unha xouba, e foi un pulpo, e foi un tabeirón que na levou a Tumbé. Hey! Quen levou a mochila a Tumbé, que na levou a Tumbé. Eu non sei por qué, pero esta muller tocou a canción polo mundo adiante, e a todo mundo que escoitaba pasaba yo mismo.
dúas ideas á cabeza, unha por aquí, outra por alá, e xa sabedes que se iso vos pasa, hai que escoller. E máis nada, corazóns. Ata aquí chegaron hoxe os contos do avó que saíu da maleta. A min só me queda despedirme, darvos as grazas por estardes comigo aquí, por aplaudirme, por escoitarme e por axudarme a cantar. E lembrade que todo isto é para recordar que todos nos merecemos o noso respeto, que todos merecemos a nosa liberdade. Non máis nada, un bico grande é que por máis máscaras que teñamos que poñer, que nunca nos quiten o sorriso.